Esta mañá presentábase na Pobra unha nova edición do ciclo teatral que organiza a Concellería de Cultura e que se desenvolverá todos os domingos de novembro, ás 7 da tarde no Cine Elma. Trátase dunha das propostas estrela dentro da programación de outono, que todos os anos levanta unha gran expectación. Son 4 compañías as que van a asumir o cometido desta axenda teatral e bueno, esperamos que sea unha programación que lle guste a todas as veciñas e veciños, non? Nos pensamos que o teatro é moi importante porque ademais sempre teñen moi boa acollida na Pobra do Caramiñal e a xente está esperando as obras de teatro o domingo, non? Se levamos todo este mes co ciclo de Valle Inclán, pero bueno, a xente está esperando moito o teatro que organiza a Concellería de Cultura. A cita, integrada tamén na rede cultural da Deputación da Coruña, desenvolverase en novembro, cun total de 4 actuacións previstas. Polo Cine Elma pasarán compañías da talla de Fulano, Mengano e Citano, Bucanero ou producións teatrais excéntricas, entre outras. A maiores tamén se programarán 2 pezas teatrais para o alumnado de ESO e bacharelato do Instituto e dos ciclos de FP deste mesmo centro e de Divino Maestro. Serán o día 16, Día Internacional para a Tolerancia, coa representación da obra Brokeback Sabucedo, de Sal do Teatro, e o día 20 con Soños, de Artefeito, Cultura Activa e Gaxes.